boas a todas e a todos e benvidos un día máis, unha semana máis ao Axóuxere. Hoxe é 23 de febreiro e temos un programa moi completo por diante. Imos comezar. Como efemérides de hoxe temos que no 1455 Gutenberg imprime a primeira Biblia nunha impresora. En 1981 o tenente coronel Tejero tenta un golpe de estado no Estado español. En 1997 uns científicos escoceses anuncian que lograron unha ovella clónica, Dolly. Vai a soar o Axóuxere. Actualidade no Axóuxere. Bueno, Silvia, como foi a semana? Buenos días. Bueno, como sempre. Como sempre. Aquí no Axóuxere, a verdade, falamos de actualidade, pero en realidade nunca cambia nada. Que temos de primeira noticia, Silvia? De primeira noticia temos un tema moi importante que todo o mundo sabe. Espero que todo o mundo estea ao tanto desta maravilla. Estamos falando dun temón, entón. Estamos falando da noticia do país que se titula A letra do himno de España de Marta Sánchez e outros fracasos anteriores. Sorpresa para os nosos ointes do Axóuxere, non? Que ninguén se enterou, que isto era moi pouco mainstream falar do... Sí. A ver, señor, profundizamos na información. sí, vamos a profundizar porque... Pois mira, podeste creer que é unha noticia que non ten información, só ten unha foto que pon as versiones anteriores á marcha real fracasaron. Só os tarareos dos estadios tiveron éxito. Esa é toda a noticia que é. Bueno, sí, pero eso son cuestións das noticias. Sí, no, a ver, tranquilo, xa teño outra noticia. Vale, maravilloso. Que seriedade nos Axóuxere. Verdad? Vermello e amarillo, colores que brillan no meu corazón e non pido perdón. Di a versión que a cantante presentou nun concerto en Madrid. A cantante Marta Sánchez sorprendeu este sábado aos asistentes ao seu concerto no Teatro da Zarzuela, onde repasou 30 anos de carreira cunha versión persoal do himno de España. Volvo a casa, a miña amada terra, a que me veu nacer o meu corazón aquí. Así arranca o himno de Marta Sánchez cos aplausos dos espectadores que encheron o teatro madrileño. Bueno, realmente, Silvia, tampouco fai falta que profundicemos moito na información porque é imposible. No ahora mismo, tampouco fai falta que profundice. É que é imposible que haxa alguén no Estado español que non se enterara desta chorrada. Maravilla. Bueno, maravilla, verdad? Eu gustaríame facer unha cousa que vamos a facer dentro dun momento, pero gustaríame ir parte por parte do himno da letra que escribeu esta muller. Ui, espera, vale. Xa teño aquí, vale. Pero bueno, primeiro de nada, que che parece en xeral a noticia, en xeral? O millor é que están intentando que se cante na Copa do Rei. O sea, que está intentando se oficializalo. E o millor tamén non é só a letra en sí, porque a letra en sí é o himno, se non tuver repercusión, non. Andrea Levy, Mariano Rajoy. Quen era o outro? Espera. Andrea Levy, Mariano... Albert Rivera, por supuesto. Por favor. Por supuesto. Retuitearon en plan... super como que o avalan, non? Sí. É que ten un grupo de persoas que avalan esa letra que é maravilloso, non? A ver, toda unha reputación. reputación. Que lle metan unha letra, porque en realidad o que hai non é un himno, é unha marcha real. O sea, somos de 200 e pico países que hai no mundo, non sei se algún non ten himno. Hai tres estados que non teñen letra no himno, que son Bosnia e Herzegovina, se non me equivoco. Un máis que non me lembro está o Estado español. É que é a marcha real, o sea, é a canción que tocaba... Marcha dos granaderos. É unha marcha militar. Vamos a ver, as cousas son como son. No, é unha marcha que tocaban cando entraba o rei en Palacio. Como te quedas, Anxo?
Pois como estamos nunha A monarquía min constitucional, que representa bastante. o sea, parlamentaria. Bueno, a min a sensación, bueno, a idea principal é o Estado español, dende que está Franco, porque antes de Franco había outro himno que se puso na República, que era o himno do Riego, unha canción Sí, en que esa términos... canción é preciosa. De feito, o meu profesor de estrutura social estuvo nos falando do orixe do himno e a verdade é que deberían adaptar ese porque é unha pasada. Xa, pero é que é o himno da República. Xa, E como ese agora é o vivimos na único- dictadura, bueno, sí, na dictadura realmente, é dicir, pintada de democracia, pois mantiveanos os símbolos, mantívose, non só heredamos o xefe de Estado que escolleu o señor Franco, sino tamén heredamos moitas outras cousas, cousas moi feas, pero bueno, entre outras cousas, o Estado español heredou ese himno. Ese himno non ten letra, porque, bueno, a ver, é cuestión de que vai ser sempre moi difícil buscar un consenso para a letra dun himno dun Estado que non é unha nación en sí. É que España non é unha nación. É un Estado político, pero non é unha nación. Entón é difícil, moi difícil, crear consenso nunha letra que intente conmover, porque en teoría, bueno, en teoría non, na práctica, Sí, a ver, as letras dos himnos pois conmover, apelar ao lado emotivo, claro. Dounos moito traballo chegar hasta aquí e somos Unificar, non? Como... Sí, somos o mellor do mundo. E non o vai facer, se non o fixeron hasta ahora, non vai facer un litro que escribeu unha señora que vive en Miami, o sea, é que é unha cousa exagerada. A min en sí que faga unha señora que nace en Miami, mira, a mí non igual porque penso que hai que respetar a inmigración e todo rollo. Quise marchar, que tampouco nin a briga. O que me parece fatal é que se poña en Twitter a criticar a xente por non querer a España ou por non apoiala co himno. É que a min o que me dá chiste é que esta señora que vive en Miami para non pagar tantos impostos, que ademais foi acusouse varias veces de cobrar en negro, non teño aquí os datos para decirlo, pero sí que acusou varias veces de cobrar en negro. Esta señora que vive en Miami para pagar menos impostos, ocúrreselle a fantástica idea de criticar a xente que non se sinta a gusto en España que marche. O sea, que a xente que non se sinte a gusto con España que marche, o sea, ti que? Te marchaches, non te sentías a gusto. E agora vas de abanderada por la patria española. No, o que pasa é que non tiñas fama e dixaches, joder, vou aproveitar e vou tirar daqui, porque realmente, ahora mismo o nacionalismo español, que é nacionalismo, é unha especie de nacionalismo en xeral bastante feo, pois está en ebullición completa. Obviamente, vese porque isto está sendo un pelotazo. En fin, bueno, un pelotazo mediático, sobre todo, porque os medios inventanse as que non hai escritas. Porque hasta que os medios se puseron as 24 horas. Daronlle demasiada cobertura esta noticia. A mí o que me fixo chiste é que nunha de reportaxe que fixeron sobre o tema é que unha señora lle dicía, pois a mí me gustaba tararearlo. Contrarearlo ya es bonito. Fíxome moitísimo gracia. Bueno, vamos a ler un pouquiño a letra desta fantástico poema que escribeu Marta Sánchez. Vuelvo a casa, a mi amada tierra, la que vio nacer un corazón aquí. Comentouse últimamente que este tipo de cosas do corazón e de non sei que, cando facía alusións a un señor que apoiou a ditadura de Primo de Rivera e despois foi ministro de Educación e Cultura en Franco, porque tamén tiña poemas moi parecidos. Hoy te canto para decirte... Tamén che dixo que non creo que... Eu tampouco, pero bueno, unha coincidencia graciosa, canto menos. Hoy te canto para decirte cuánto orgullo hay en mí, por eso resistí. Crece mi amor cada vez que me voy, pero no olvides que sin ti no sé vivir. E aquí vean a parte graciosa. Para min, O sea, esta parte é como pode falar dun estado, pode falar dun país, pode falar dun familiar, sí. Esta parte en plan rojo, amarillo, colores que brillan en mi corazón y no pido perdón. A min o que me mata desta frase é y no pido perdón. Porque que ven? no, a ver.
lógicamente, é unha pullita a toda a xente de esquerdas barra cataláns barra nacionalistas de calquel tipo, porque xa sabes que hai a Ou teoría chamados na linguaxe do Estado putos rojos de mierda e masónicos. A ver, o que pasa enténdese perfectamente porque como ahora moita xente de dereita está dicindo que é moi complicado ser de dereitas e ser nacionalista español porque hai moita crítica. Entón, a eso se refiero de e non pido perdón, en plan, como de Cataluña que estaban dicindo a maioría silenciosa que ten que fingir que non é española, pois en plan, pois eu sou española e non pido perdón. A ver, eso entendo, obviamente que lo entendo, pero que rima aí é que Xa, que a me ver, parece es que como que poñeres un non se me ocurre nada que rime con corazón. Non pido perdón. Me parece unha rima moi fácil. A mí o que me parece é que se queres facer un himno serio non podes poñer ese tipo de cosas porque é un himno que se o pos supuestamente se de verdade faz para que ese himno durará, eu que sei, 100 anos, 200 anos, non sei, pero supuestamente ten ese de que vai ser permanente. E non vas poñer frases en plan pullitas a xente. Pollitas. Bueno, pero é que vivimos nun estado que valora a picaresca, que valora canto máis ladrón mellor, canto máis imbécil que a palabra, perdón pola expresión, mellor. Entón é o que hai, é o Estado español. Bueno, en fin. E mí o que me fai tamén moita gracia desta letra: Grande España, a Dios le doy las gracias por nacer aquí. Eso tamén é un pouco. Honrarte hasta el fin. Que estado tan laico, non? A ver, xa deixamos aquí moitas veces que respetamos todas as religións. Por suposto. Sí. Poñer no himno. A ver, en realidad sí que representa a maioría social o de Dios. Sí, bueno, pero non é, estamos nun estado laico. Poñerlo no himno tampouco, sabes? E tamén como a maioría das persoas que lles gusta, eu que sei, o queixo, e non imos poñer no himno. Viva o queixo. Molaría. Sería ainda o doble de gracioso. Pero bueno, como última cousa que me gustaría comentar, que é un pequeno chiste que fixo Buenafuente nun monólogo anterior, que me fixo moitísimas gracias, que pon llenar cada rincón con tus rayos de sol. Eso Buenafuente, que era un himno de verán, non? Porque de inverno, en fin. Isto foi a noticia de Marta Sánchez. Cal é a seguinte noticia, Silvia? Pois a seguinte noticia tira polo mismo, bueno, polo mismo, no. Tira porque esta semana hai moitísimas noticias, a verdade. Sí, a verdade é que esta semana é xugosísima, en canto a actualidade, polo menos. Isto foi bastante reciente no modo himno, que xa fai uns días, que é que faleceu un Air China que lo va traballando desde as 7 da mañá. É unha noticia del diario. Que profundizamos en información. Quique Hernández, que foi compañeiro de China falecido 18 anos e delegado do sindicato SAN, explica os pormenores do ocorrido tras os incidentes entre os rutas do Athletic e do Spartak. Donde estaban os 500 Air Chinas prometidos? Éramos 36 furgonetas, a 6 cada unha, 216, o sea, menos de mitad. Podía lle haber pasado noutro sitio, pero pasoulle ali, traballando. Levaba desde as 7 da mañán no operativo. Quen fala é este compañeiro que di que o Air China falecido o xoves pola noite en Bilbao sufriu un paro cardíaco durante as cargas policiales para conter o altercado provocado polos ultras do Athletic e do Spartak de Moscou. Claro, de feito, os altercados, calquera pode buscar, se non o veo xa, as imaxes dos altercados foron moi graves porque resulta que as imaxes son brutales. E resulta que os Spartak, que son os ultras rusos, son como os máis brutos de todos, son os máis descerebrados de todos. Que saíban con esa intención. Ademais, xa falaron antes de que pasara que era o máis probable, que iba a haber moitísima non sei que. E a cuestión é esa, que é dicir, se vai haber este tipo de cousas, prohíbelle a entrada a esa xente. No, a ver, Sí. Vamos a ver. Non cancelas nada, prohíbes a entrada a xente que xa ten unha relación con un grupo violento, esa non hai problema. Ou polo menos, eu creo que polo menos pois tomas máis medidas de seguridade. Non prometes 500 e pois que haba 216, sabes?
Pero vamos a Xa ver. me parece, pois, xogarse bastante. Pero si che din vai haber guerra e tes na man a posibilidade de evitar que as persoas que van facer guerra veñan, evítao. Si sabes que vai pasar eso. Xa, pero eso... O sea, é que, vamos a ver, o problema tamén é que o fútbol non é o que moitas veces se di que a xente se pega por política. O fútbol a día de hoxe é unha religión para moita xente. Eso... A xente cree cegamente nos seus grupos e nos seus futbolistas favoritos. Hai moitísima xente que cree cegamente nesto, e cando lle ofendes a un grupo, ou sin ofenderlle, No, cando claro, lle vai mal, a propósito. xa te atacan, xa se poñen a defensiva. Entón temos un problema moi grave, e é que o fanatismo en todos os ámbitos, pero a día de hoxe no fútbol está moi patente, e que é algo moi grave, é algo moi perigoso e algo que non se debe permitir nunca, pero bueno, e eu penso que o máis lóxico sería prohibir a entrada. Non sei que opinas ti, Silvia. É que prohibirlle esa entrada, non sei. Porque ao final é que se non deixas vir a afición dun equipo é como, non sei para que faz partido. Pero que ti non, vamos a ver, perdón, ti non lle estás prohibindo a entrada da afición, estaría prohibindo a unha parte desa afición que é violenta. Home, a ver, se teñen antecedentes, pois pareceme lógico, pero probablemente moita xente desta non teña antecedentes, é se libre. O que me parece é, non sei, que a FIFA debería facer algo, dixo eu. Porque que xa morreu en España unha persona, se mal non me acordo eu, por culpa dos hinchas futbolísticos. Bueno, con estas saman varias porque todo o mundo lembra o caso de Jimmy, o rapaz dun grupo de hinchas da Coruña, que foi morreu durante unhas altercados en Madrid por lo mismo, por loitas de campais de fútbol, é dicir, que algo exagerado, que ademais despois non se fai tampouco xustiza, que é unha cousa moi, non sei, é que a mí dame bastante vergonza cada vez que vexo este tipo de cosas, que me quitan ganas de ter fe na humanidade. E mire que eu teño moito optimismo, pero é que dame moita pena. En fin, Silvia, queres comentar algo máis sobre esta noticia? Nada, que a ver, que a FIFA, si xa gana tanto diñeiro, pois que tome partido porque é o seu traballo, basicamente. Eso, poñedevos as pilas. Cal é a seguinte noticia, Silvia? A seguinte noticia é máis unha noticia un bloque de temáticas porque desgraciadamente esta semana... Correcto. Esta semana, desgraciadamente, pois pasaron unha serie de cousas que seguro que todos bastades ao tanto, obviamente. Sí. Porque temos unha audiencia informada e culta. Sí, é de verdad. Porque además levamos xa como uns meses... Sí. Bueno, desde que divertidos. se aprobou unha certa lei que xa que todos conocemos. Sí. A Lei de Seguridade Ciudadana. Desde que se aprobou... Acá tamén conocida como Lei Mordaza. Bueno, eso é exagerado, porque estáse vendo que como toda a xente que apoiaba esta lei dixo, non ten non está creando ningún problema, o sea que tiñan razón. Sí, claro. O quinta cuestión, que desde que se aprobou esta lei vense dando uns casos de discusión sobre a libertade de expresión, porque xa non sei cantos raperos xa levan na cárcel. Tamén cómicos, por exemplo, denunciaron tamén a Dani Mateo, incluso sea xente bastante mainstream. Os titiriteiros que os relacionaban con ETA, os Dani Mateo por facer un chiste sobre o Valle dos Caídos, Valtónic agora que lle condena a 3 anos de prisión por insultar a Coroa. Entonces, exacto, que en realidad tampouco insultou directamente, simplemente fixo unha opinión sobre a Coroa. A ver, o quinta cuestión aquí esta semana Pablo Hasél unínonse 3. O sea, esta semana foi o tope xa desto. Sí, foi xeñal. En 24 horas, ademais. Sí. Que foi? O secuestro de Fariña, un libro. E despois Arco, que era unha exposición que estaba en IFEMA, que denunciaba que os presos políticos Arco, que é a exposición como de arte contemporánea, había unha obra que poñía
pois unha serie de fotos dos presos políticos e foi retirada. Sí. Que non abre Santiago Serra todo o rollo. Sí, vamos, censura, que vivimos na censura. E vai como, todo. claro, e como levamos dicindo varias semanas no Asóusere, e parece que esta semana agora sí que é tendencia, porque nós tamén moitas veces falamos, aínda que non sexa tendencia, pero como levamos falando moito tempo no Asóusere, vivimos nun estado no que cada día é máis obvio que non hai liberdade de expresión. E ademais, hoxe pola mañá estaba vendo, non me acordo que programa estaba vendo, pero estaba falando non sei se era un suizo, un abogado, un magistrado, algo así. Estaba falando e dicía, se é que no Estado español existe liberdade de expresión, pero a liberdade de expresión ten uns límites. E os límites da liberdade... As liberdades teñen límites. Sí, pero di, os límites da liberdade de expresión marca a lei. Perdona. Como que a lei marca os límites da liberdade de expresión? Que pasa, que a lei agora mesmo é todo? Que é o emperador César agora. É que estamos nun momento moi perigoso e parece que ainda non nos damos de conta. E cando nos queramos dar de conta vai ser moi tarde e imos lamentar moito. Porque non é normal que unha persoa vai estar, bueno, que este condenada xa, unha persoa a 3 anos e medio de cárcere por criticar ao rei, por ladrón. Basicamente, e que despois que máis utilizaron os Borbóns son os mafiosos. Bueno, mafiosos, bueno, o que sexa, por criticar a unha figura pública que é o xefe do Estado, por criticar, por opinar, que tampouco lle dixo vas morrer, non lle amenazou de morte, vamos a ver, eu aí entendo. Pero cando estás criticando algo, non é normal que se condenen a 3 anos e medio. Porque eu agora digo calquera chorrada neste programa e o mellor tamén me vai unha condena por opinar sobre o rei, o mellor. Despois, por violar a unha rapaza, métenche 4 anos. Ou 9 meses. Ou 9 meses. Ou estás menos aínda. Cal é o baremo para medir? Tamén saliu unha noticia tamén moi, en plan, non unha noticia, pero tú te estabas falando moito de que acordaste que el vídeo daquela paliza brutal que lle era un señor a unha muller como na entrada dun edificio, fora viral. Sí. 9 meses de cárcere. E este rapero vai estar 3 anos, supostamente. Así, pero tal cual. É dicir... Non, sí, que tal cual. De verdade vivimos nun... De verdade, a xente que ainda defende o Estado español, que ainda defende que vivimos nunha democracia, de verdade, é compatible unha democracia con semellante nivel... Non sei, é que xa non sei como explicarlo, porque xa non teño palabras do noxo que teño de como funciona este Estado, de verdade. É imposible defender, ser coherente e decir que España é un Estado democrático, porque non o é. Non existe separación de poderes, porque non existe. É unha teoría da conspiración para min, porque non existe separación de poderes neste Estado. Que secuestren un libro porque en 2 frases se falaba dun alcalde do PP. Que ademais había me pareceme bastante mal. E al que falaba del tamén, o sea, non hai o libro. A ver, eu entendo que se o libro colle un nombre, por exemplo, o teu, Anxo Núñez, e che mete aí en cousas que ti non tes nada que ver, lógicamente vas denunciar o libro. Pero se tes unha persona que nunha sentencia judicial che causaron culpable de ter relacións con narcotráfico, e efectivamente hai probas. Un libro sobre narcotráfico, e se dixo o juez e no libro sales ti, pois pareceme o máis normal, porque tamén, pois, supoño que nos libros sobre asesinatos aparecerán nomes de asesinos. E tamén o que me parece isto, a ver, nas clases que teño eu, na clase de constitucional, pois o profesor estábamos dando a monarquía e xusto saliu de Baltónic e hai moita xente que ademais son constitucionalistas que creen que o delito de injurias a la corona debería sacarse porque non é moi democrático. Estos son xente que son constitucionalistas, son de Madrid, o sea, xente que non pode sospechar de que sea un radical, basicamente. Sí, por suposto. Hai xente de que non está de acordo, pois que injurias a la corona porque non deixe de ser unha figura pública. A ver, por suposto, pero a cuestión non é que exista ese delito, porque antes tense feito, vamos a ver, ao longo da historia dende a reforma política nos anos 75, metéronse e fixéronse críticas e fixéronse chistes sobre o rei, sobre Carrero Blanco e sobre o que fixera falta, e hasta o momento non se metera ninguén na cárcere. En que momento toma esta deriva anti todo?
É dicir, o problema non é en sí, que tamén, que me parece un problema bastante grave que exista esa lei na día de hoxe. Pero, despois, a realidade é que según diferentes factores que non nos imos agora a meter a comentar, pois hai unha dureza ou non, según con que cousas. É dicir, ese é o problema tamén, ese é o problema principal, que existe unha deriva antidemocrática que se ven dende moi atrás, pero ahora mismo é o momento no que máis se ve, que é moi perigosa. Non sei que iba a dicir, porque agora perdimos o momento, pero a cuestión é esa, é dicir, é que é exagerado e non nos damos de conta. Non sei, Silvia, si tes algo que dicir. Por exemplo, é que, vamos a ver, sobre o tema da exposición, esa me parece un chiste. Claro, como son, si leva a palabra catalán, xa hai que facer unha investigación judicial, porque xa ten que ser algo sedicioso. O tema de trapero, agora están fastidiando a vida ao jefe este dos Mossos, que no seu momento lle aplaudiron por manejar o tema dos atentados en Barcelona, e agora mesmo están fastidiando a vida por non mandar aos Mossos bater na cabeza da xente. O sea, é que, e ademais, en prisión provisional a un puñado de persoas que non roubaron, que o único que fixeron foi cumplir co seu programa electoral, ca súa ideoloxía, é dicir, que é exagerado. Despois a xente que está roubando, os dangarín e a súa muller están en Suiza, é dicir, eles non falan de fugados, non? Eles non son fugados. A mí, deso, o sea, desa do que está falando na Ana Gabriel, xa me cabreaba que lle chamaron fugado. Pero, cando saíron as imaxes dela, que eu leva, pues cambiou o estilismo do pelo, pues eu non lle dei ninguna importancia. Bueno, cando vin os titulares que había nos periódicos, juroche que me cabreou moito máis que o de fugada, porque tipo de normal que esta señora, que é unha figura importante na política actual e todo rollo, que digan os periodistas, é xente que en periódicos importantes, parece ser que Suiza axudou a recuperarse porque ahora incluso cheguei a ler que se había que se había posto en contacto co seu lado femenino. O sea, de que vamos aquí? Non entendo, verdad? É que, a verdad, a min os medios, eso de medios importantes, é que no Estado español os medios importantes, por dicirlo de alguma maneira, dicimos importantes porque son mainstream, exactamente, mainstream, vale. Pois os medios mainstream son panfletos a día de hoxe, o único que publican é o 90% bazofia. E que non sei... Pero pois a xente pregúntase por que a xente deixe de mirar os periódicos. Xa, tamén. E despois tamén a xente se pregunta... Eu tamén... Claro. Pero se non, é que Facebook, ao fin e ao cabo, igual que a maior parte das redes sociais, son amplificadores do que din os medios de comunicación. Pero bueno, en fin, non nos imos a enrollar moito máis, xa comentamos a cuestión, e seguiremos, como facemos dende sempre no Sousere, falando sobre a liberdade de expresión, porque é algo moi importante, algo que nos debería importar a todos, porque ahora mesmo o mellor non che afecta a ti ou non me afecta a min, pero chegará un momento no que o faga. E isto é no que hai que loitar sempre, ainda que non faga falta, pola liberdade de expresión, sempre, porque é o principal. En fin, imos agora a pausa musical e despois volvemos con a actualidade do noso Sousere. Bueno, hoxe na pausa musical trouxemos música catalana dun grupo bastante coñecido, pero bueno, aínda así non lle hai que dar importancia. O grupo chamase Charango, xa temos escoitado algo neste programa de Charango, e hoxe imos escoitar Una y una al agua. Vine aquí, balla a mi, balla como una lluna a l'aigua, vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla a mi, balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Forma't de la terra, de la teva pell amb la meva, la vida que passa a través nostre. Busco dins teu
vaixells enfonsats dels dies. Busco la clau del teu regne amb les cançons. Vull descobrir-te amb tot el cos. Arribar-te a la boca, robar-te l'aire i tremolar tots dos com una lluna a l'aigua. No vull veure, vull mirar-te. No vull imaginar-te, vull sentir-te. Vull compartir tot això que sents. No vull tenir-te tu, vull amb tu tenir el temps. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Perquè ets rebel, perquè balles, perquè vibres. M'agraden els teus ulls cansats d'haver-se passat la nit entre llibres. Jo vull llegir-te amb els dits, vull sentir-te la pell encesa. Vine i arrenca'm aquest plor del pit, vine a treure'm la roba de la tristesa. No vull veure, vull mirar-te. No vull imaginar-te, vull sentir-te. Vull compartir tot això que sents. No vull tenir-te tu, vull amb tu tenir el temps. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Que sona Charango presente. Des de Catalunya al món sencer. Balla, balla. Crema Barcelona i la lluna ens mira. Han venit a l'ira a la ciutat. Puja la música, la sala crida. Som una banda de deriva, tenim foc a la sang. Puja la música, crema la vida. Vine'm a buscar. Puja la música, la sala crida. Som una banda de deriva, tenim foc a la sang. Puja la música, crema la vida. Vine'm a buscar. Vull amb tu tenir el temps. Oi, oi, oi. Ai, ai, ai. Oi, oi, oi. Balla com una lluna a l'aigua. Oi, oi, oi. Ai, ai, ai. Oi, oi, oi. Balla com una lluna a l'aigua. E isto foi Una lluna al aigua, de Charango. Silvia, que che pareceu? A mí a verdade é que me pareceu unha canción moi bonita, a verdade. Gustoume moito. Unha canción moi bonita, sobre todo pegadiza. Cal é a seguinte noticia en actualidade no Sóusere? Pois a seguinte noticia na actualidade no Sóusere tamén, a verdade é que hoxe está todo como bastante relacionado. Pois a noticia aquí, Ui, sí, temos aí un terremoto no teu... No plató de Madrid. Ai, no, de verdade, problemas técnicos. Que sorpresa. Que sorpresa. Ya está, problemas técnicos solucionados. Maravilloso. Bueno, espera, falei moi pronto. Xa está, vale, ahora sí. Seguimos. A próxima noticia é que un veciño confunde a Joaquín Reyes con Puigdemont e avisa a policía. Maravilloso. Isto é ouro, isto é ouro. A verdade é que bastante. Isto é ouro. A chamada que alertou aos axentes que se presentaron dilixentes na grabación dun humorista é que realizaba un sketch sobre o expresidente. Ai, seis axentes da Policía Nacional presentáronse nesta mañá durante a grabación dun dos sketches de Joaquín Reyes para que estaba caracterizado como Puigdemont, o expresidente da Generalitat fugado en Bruselas. Fugado, bueno. É o que pon noticia del país. O parecido humorista como político catalán era tal que un vecino de Torrejón de Ardoz, Madrid, chamou a policía asegurando que o Puigdemont encontrábase nese momento no Parque Europa. Eu o que non entendo é como na noticia, en vez de chamarlle veciño, non lle chaman el buen patriota ou algo así, sabes? Eu vi un tweet que era moi bo, que era unha persona que pensou que iba a ser un patriota impresionante, que lle iba a dar moito recoñecemento, pasa a ser vergüenza nacional. É que ademais é delirante, vamos a ver, o que falábamos antes.
entre todo, é que estamos nun momento delirante. A xente xa está en paranoiada. Está en paranoiada a xente. É que é un problema moi grande. E ademais, non é a única noticia neste sentido do ridículo que temos, porque resulta que esta mañá cal é a A noticia, Garda non sei se Civil estás por aí. registra un voo privado da familia Guardiola na procura de Puigdemont. Maravilloso. A Garda Civil deu crédito á hipótese de que Pep Guardiola colaboraba nunha operación de entrada clandestina de Puigdemont en territorio de xurisdicción española e, polo tanto, procedeu ao rexistro dun voo privado no que os familiares do entrenador retornaban a Barcelona para facerlle despois de facerlle unha visita en Manchester. Non se sabe se a actuación do Instituto Armado tiña ou non un pertinente aval judicial. Bueno, a min Eso ainda é mellor, isto é o mellor. É que a min o que me fai chiste de todo isto é que me imagino a Mortadelo e Filimón, porque é todo tan patético. O sea, andan a mirar maleteros de coches para ver se aparece Puigdemont. Un tipo, é que imagínate, vamos a ver, imagínate a historia do tipo este que chama a policía porque está todo Eu creo que é preocupado. culpa dos medios de comunicación que por están ir a todo día Puigdemont. falando do malo que é Puigdemont, do malo Por que é suposto, Puigdemont, e a por xente, suposto. Volvese loca. Quizá o sei, pero aínda así, ti imagínate a situación. Estou na miña casa e de repente vexo un señor aí no parque que se parece a Puigdemont. Cunha E eu estelada. como vexo cunha estelada. No, En como Madrid. apenas está buscado no Estado español, vai a ir pola rúa cunha estelada. Bueno, No parque. en fin, é claro, como eu son un bo patriota, non español, E é o primeiro que faz. Chamar a é o primeiro que fago, chamar a policía para que O teñan ese exército. golpista e fugado, non? Chama a policía. Imagínate a conversación. Hola, sí, que estou aquí no parque de Madrid e nada, que acabo de ver a un tipo que ten que ser Puigdemont porque ten No, pinta de acaba Puigdemont. ver a Puigdemont, probablemente dixo. Sí, probablemente. Acabo de ver a Puigdemont e ademais vai con a estreleira. É que En Madrid. Eu que me pregunto teñen é, que vir a para que- detelo. Real. E vai aí 6 agentes de policía. Porque un tipo lles dixo que vai a Puigdemont con unha estelada. É que é patético. Eu que me pregunto, máis que nada, o sea, unha cousa. Si Puigde volve a España, non Sí. creedes que fará algún acto público? Tendo en Obviamente. conta de que virá pa algo, porque vir pa nada non creo que veña. Entón, cando faga un acto público, o sea, eu que penso é cando faga un acto público, xa o colleredes, para que hai que estar buscando? É que Dixo eu, vamos. para que non lle dé tempo a ser investido. Que É senón máis daríalle dato moita vai ser rabia. investido se van a entrar algún tanque na Generalitat e van tirar abaixo. Porque non queren dar esa imaxe internacionalmente. No, eu creo que ao señor que chamou lle gustaría. Obviamente, ao señor sí, pero o Estado en sí non é tan parvo como para... Bueno, ou sí, a verdade é que xa non me sorprendería nada. Pero é que en sí a situación é moi ridícula. Como a situación se está alongando bastante, teño moitas ganas de seguir, de ver en que acabe isto. Porque ahora mismo, como está a cosa así moi parada, quero que acabe dunha vez. Bueno, en fin, isto de todas maneiras vai para largo. Seguiremos falando do tema. E a última noticia de actualidade no Axóuxere. Cal é, Silvia? É mellor desde o meu punto de vista. É de praza pública que di: o éxito dos bolechas en Portugal levaos a renovar as súas emisións na radio e televisión de Portugal. Maravilloso. Un aplauso aos Sí, bolechas. sí. Grandes héroes da nosa infancia, heróis da nosa infancia. Tal cual. Os seus bolechas son Profundizamos na información. Sí, os bolechas son o millor. o mellor, tal cual. En xaneiro de 2015 os bolechas cruzaron o miño e comezaron a emitirse na televisión pública portuguesa. Dende entón os bolechas, que é como se coñece en Portugal a serie que protagonizan os personaxes creados por Pepe Carreiro, ven colleitando un grande éxito entre o público luso. Unha boa acollida que levou a que esta semana se anunciase a renovación por cuarto ano consecutivo da serie, que se emite no programa estrela de franxa infantil da radio e televisión portuguesa, o Zig Zag. Ademais de emisión de televisión, a canle pública portuguesa levou a cabo diversos concursos e promocións alrededor da serie, deixando patente o seu compromiso cos bolechas. Aquí temos un exemplo do que podería ser realmente
o intercambio cultural entre Galicia e Portugal se de verdad se quixera facer nesa liña. E deberíase, Me parece obviamente. tan increíble o guai que son os bolechas. O sea, no, Tamén, fora tamén. bromas. É que, a ver, cando eu era pequena non apreciaba, pero si de maior que volves a ver, sabes, libros e tal, é distinto. Sí, É que teñen os valores tan guais os bolechas, que a tontería, sí. sabes? E ademais son geniales en sí, o de decir. Son unha maravilla. Eran super O libro entretenidos das para os carrilanas, cativos. é que, por favor, é unha maravilla. E realmente, é o que dicimos, non? E a cuestión é esa. E tamén temos unha noticia relacionada con isto, que non imos a profundizar moito, porque senón non falamos de outra cousa no programa. Xa faremos un especial probablemente máis adiante. Vamos, xa vamos falando dela algunha vez tamén. Sí, tamén. O goberno de Cal é? Rajoy cumpriu a Constitución coa súa lei para derrogar o ensino só en castelán en colexios privados. Sí, é que a cuestión é esa, a guerra lingüística que agora revive o goberno de Rajoy. É moi triste, non podemos, e ademais tamén se fai pouco a noticia que agora mesmo só o 18% das crianzas galegas fala galego. Que me estás contando? Sí, moi grave a situación na que estamos. Galiza é o único país dentro do Estado español que está perdendo falantes na súa lingua nativa. É o único. Estamos nunha situación moi grave. Nada, así sigue ca súa guerra lingüística, propagando mentiras e falacias na sociedade. Pero bueno, seguiremos falando disto noutro programa. Agora, isto é o fin de actualidade no Axousere. Caderno de bitácoras. Silvia, que traes hoxe no teu caderno de bitácoras? Pois agora volve a ser clásica e trae un libro. Canción. Ui, bueno, maravilloso. E a canción, sí, tamén. Ala, guau, xa estamos de volta. A canción é de Lumineers. Xa sei que non o pronunciei ben, pero bueno. Vos, cando o sea, o título se encontrades en Spotify. A canción, o sea, hai dúas que me encantan. Que é un grupo xa bastante vello, pero que estou redescubrindo. Unha chamase Cleopatra, está genial. E outra chamase Ofelia. E tendes que escoitar as dúas e escoitar todas porque son maravillosos. E pois, Por suposto. Eu este cuatrimestre de Historia Mundo Contemporáneo, que é unha asignatura que me encanta. E o noso profesor, pois, sempre nos recomenda así libros e tal. E sobre todo a Segunda Guerra Mundial recomendou un libro que me encantou que se chama La Segunda Guerra Mundial. Ui, que original. Tal cual, de Anthony Vibor. A ver, un pouco é un tocho, vale? Pero está moi ben escrito. Entonces pasa. Non vou dicir que se che pasa rápido porque é moi tocho, pero se vos interesa tamén vai vos encantar. O sea, está moi ben escrito. Seguro que sí. E ti, Anxo, que terno Bueno. teu caderno de tal? Eu penso que dende que temos esta sección no Axousere nunca me fixo tanta ilusión esta pregunta, Silvia. E é que, bueno, vou parar un momentinho a música porque é unha cuestión moi seria. Picotaro, non creo que moita xente o coñeza. Bueno, seguramente todo o mundo o coñece, pero polo nome non o coñece. Picotaro, que é o artista xaponés que fixo a canción do Pen Pineapple Apple Pen. Un señor cunhas pintas moi raras pero moi graciosas. Fíxome retweet a un chío. E ademais comentóme como grazas, non? Unha chorrada como mundo, realmente, pero me fixo tanta gracia. Estamos nas altas esferas, Estamos nas altas esferas, porque fíxome moita gracia, porque cando estive en Xapón medín realmente a magnitude deste personaxe e é como super... Se é famoso no resto do mundo, en Xapón é, bueno, como aquí a Nakiro, é o máis do máis. É dicir, é alucinante. É que ese señor que nunca fai rechouchío a ninguén, é dicir, non é algo habitual nela. De repente, só me fixera rechouchío a min. Ademais, nun chío que escribín en galego. E o tío entendeu que iba de bo rollo, porque dicía, comentaba un pouco a letra da canción e dicía que Picotaro cada día mellorábase, non? E ademais nin o mencionei. E fíxome rechouchío e púxome grazas en inglés. O tope sería que pusera en galego. Tamén cho digo. Sí, tampouco. Pero é que me fixo moitísima gracia. Sí, está E o chiste... que terá como 200 millóns de visualizacións en YouTube,
Ou, non, moitísimo máis. Estamos falando de miles de millóns de reproduccións, porque a día de hoxe é moi difícil medir as visualizacións porque se repiten moitos vídeos, non? E a cuestión é a seguinte: cando entrei na súa conta, que facía moito tempo que non entraba na súa conta do Twitter, de cabeceira tiña unha imaxe moi graciosa, que é Shinzo Abe, nun lado, que é o presidente, o primeiro ministro de Xapón, Trump, que non fai falta que describa ese personaje, e el. É dicir, existe unha foto onde eu describín así, un señor que é de super de dereitas, que é Shinzo Abe, o presidente de Xapón, e non ten armas nucleares, ao lado dun señor que ten armas nucleares e é moi tonto, que é o señor Trump, e despois un señor que me fixo RT. Que máis quero nesta vida? Nada máis. Se chegaste Nada máis. Hombre, agora a partir de aquí só vas a ir para baixo. Sí, a verdade que sí, Silvia. Gracias por ese golpe de realidad que tan necesario é ás veces. Isto foi o caderno de bitácoras. Bueno, Silvia, estamos na toada, improvisación total a partir de agora, recta final do programa de hoxe, o programa número 36. Que me contas? 36 programas, realmente, a verdad. Bueno, teño aquí varios temas a propostas, e tamén quería recalcar que mentre estaba investigando por temas para a toada, vi un Yahoo Respuestas que poñía en plan como 100 temas para discutir e tal, que era absolutamente horrible. Horrible, pero horrible por qué? Horrible porque eran bastante homófobos, bastante xenófobos, o sea, poñamos, por exemplo, a primeira, o sea, isto é unha Yahoo Respuestas, non? Entón, a gente dice, necesito temas de debate. E a mellor resposta é dicir que a xente votou máis, pon 100 temas polémicos, non? Número 1. É vostede lesbiana sin sabelo? Wow, amazing, impresionante, Cuidado. sin palabras. Medicina natural, máis eficaz que os fármacos? Ai, no, por favor, magufismo no. Atención, negros, blancas, indios e chinas. Hai unha raza superior? O sea, que a xente votare isto como mellor resposta, paréceme. O sea, hai 9 personas as que este lle pareceu o mellor comentario. Home, son temas controvertidos, entón para debate sempre dan. Dentro da controversión pode ser respetuoso ca xente tamén. Bueno, sí, podes, non tens por qué. No, a mí pareceme fácil. Ou non. E quedei moi sorprendida. Bueno, a ver, horrible. En fin. que me propós para comentar? Temos os temas que propoño eu. A ver. O primeiro é a estigmatización das enfermedades mentales. Ah, buenísimo, encántame. Ben. Que opinas, Silvia? A min pareceme... Buah, é que este tema cabreme moito, vale? Sí. Porque hai xente ca que eu teño falado, o sea, conexión directa, que di o da depresión o sea, hai xente que me dixo isto en plan, o da depresión, por exemplo, por poñer unha enfermedade mental, eso é por estar todo o día sentado e non salir a facer deporte e ver tanta de televisión. Cousas así, E hai moita xente que non cree que existen as enfermedades mentales. É un tema super importante porque... A ver, é complicado tamén, porque como nos é máis fácil identificar tamén as enfermedades físicas, as enfermedades que nos dan dor física, entón é máis complicado tamén, bueno, iso é máis fácil de comprender, que unha persoa está física, que ten dor físico, está enferma, pero que as enfermedades mentais, sobre todo cando falamos de temas como depresión, este tipo de cousas, xa non me meto en bulimia ou outros trastornos mentais que tamén son moi importantes e que son moi perigosos para a persoa, son
tan graves como ter outro tipo de enfermedade calquera. Non hai que ter, vamos a ver, non se poden estigmatizar estas cosas porque é un problema. A depresión é unha enfermedade moi grave. É un problema moi grande. É moita xente xoven que é o que máis me fastidia que non creen nas enfermedades mentales. E outra cousa moi importante tamén. E ademais que ademais somos a xeración e as xeracións vindeiras somos as que máis imos padecer de enfermedades mentais por culpa un pouco do estrés e do que ven sendo a sociedade a día de hoxe, do momento de todo no momento, que tanta toxicidade que hai na xente, sí, que me queres dicir, Silvia? A parte da estigmatización das enfermedades en sí, que se me parece, non sei, é que me parece tan ofensivo cara a persona. O sea, ti imagínate que estás falando con alguén que sufre unha enfermedade mental e estás dicindo, no, eso que ti tes é un invento. O sea, pareceme como das cousas máis ofensivas que lle podes dicir a alguén. Despois, a típica xente que di, no, é que eu teño un amigo que di que ten ansiedade ou que di que ten depresión ou que pasa que non quere salir comigo. O sea, ti eres tonto, basicamente. Porque é como además, dixeches ti, é como ter unha perna rota. Si ti ves que un amigo teu ten unha perna rota, non lle vais dicir, ai, vamos correr os 100 metros lisos. No. Pois entonces tes que, sobre todo, respetar. E outra cousa, a estigmatización da terapia tamén, que é moi importante. O rollo dos psicólogos e dos terapeutas, que ainda se gestado estigmatizado, pareceme tan absurdo, porque moito, hoxe en día está moito rollo este de que hai que cuidarse, facer running e zumos detox e todo o rollo, moitísimo. Non sei se estuvo tan de mal, pero sin embargo a saúde mental sigue estigmatizada, o sea que non entendo, pareceme parte fundamental da saúde. Pero vamos a ver, é que a saúde mental é tan importante como a saúde física. É dicir, que se unha persoa non está ben ten en conta iso mentalmente, se non está tranquila consigo mesma, como pode funcionar ben no resto da vida? O sea, no resto das características da vida. É que é imposible. A saúde mental é tan importante como o resto. É dicir, se nos esforzamos un pouco a correr para estar ben físicamente ou a cuidarnos un pouco na nosa alimentación, tamén nos tendremos que preocupar un pouco de como está a nosa cabeza. Porque ao fin e ao cabo, a nosa... a xente que chama a alma ou que se quere chamar a nosa identidade, a nosa forma de ser. O corpo é unha funda do que nós somos realmente. É unha funda importante que temos que cuidar con moito cariño. Sí, pero o importante de nós... da igual que estés ben físicamente. Da igual. Que, se eu, ahora mismo, o cerebro me deixa de funcionar, que iso tamén non é exactamente unha enfermedade mental, pero se ahora mismo o cerebro me deixa de funcionar, que me sirve a mí que o corpo siga vivo? De nada. Se eu non teño capacidade de estar consciente, de pensar, de ser eu, de que me sirve o corpo? Ademais que hasta a OMS na súa definición de salud, quero recordar que nos estudamos, que era benestar social, o sea, corporal e mental. Claro. O sea, que hai que tomarse máis en serio a parte mental e tamén a parte social, que tamén está bastante estigmatizada. Pero sobre todo a parte mental. Porque, non sei, é que me parece tan fundamental é que a xente lle dé a tan pouca importancia, ou que incluso desprecie, é que me parece fatal. E ademais mostra a suerte que teñen, porque eu sempre pensei que unha persona que non cree nas enfermedades mentales é porque nunca sufriu dunha enfermedade mental e ninguén do seu alrededor sufriu nunca unha enfermedade mental. Non. Perdona, moita xente que critica ou que di que a enfermedade mental non é unha enfermedade mental, ou seja, que non é unha enfermedade, non existe ou que sexa, moitas veces tamén pode padecer enfermedades mentais e como tampouco cree neso, tampouco, é que non é unha cuestión de creer, é que é unha realidade, pero como pensa que non existe e que tal, pois non se trata ou non se preocupa de ir ao psicólogo para intentar solucionar o seu problema. Home, que hai algúns problemas que pode ser que solucionamos por nós mesmos co cuestión de tempo, pero iso non quita que... certo tipo de xente que se nega a si mesma que está enferma, pero, por exemplo, pero que a día de hoxe teño visto eu sobre enfermedade mental, sobre todo nais de familia, xente que ten outras persoas a cargo que se di a si mesma, eu non podo estar enferma. Pero non che falo dese perfil, sabes? Eu falo do perfil
se ti tes unha enfermedade mental, eso non existe, é unha excusa que poste. É que claro, Se é ofensiva cara eso, estou casi segura de que non. é que ademais é moi perigoso estigmatizar as enfermedades mentais, sobre todo no noso país, porque, por exemplo, aquí temos unha tasa de suicidios enorme. Non che sei sacar agora o dato, pero que aquí temos unha tasa de suicidios enorme e de depresión moi grande, e de persoas que sufren de enfermedade mental en todo o mundo, está medrando cada día máis. Cando antes ao mellor fai 20, 30 anos, eu que sei, era a metá ou un cuarto do que a día de hoxe pode ser a poboación que ten problemas. Pero non é cuestión de tratar ou non tratar, é que a cuestión é que ahora mismo a xente, pola situación de estrés ou polo que sexa ou por moitas outras razóns, tamén pola situación económica, é moito máis tendente a padecer enfermedades mentais, que nós tamén falamos sin un rigor médico, pero a cuestión é esa. A ver, nós falamos desde o punto de vista social, non falamos lógicamente. Claro, por suposto, pero eso tamén non sabemos, non? Pero é unha cuestión moi importante que non se lle dá a visibilidade suficiente e que sigue estando moi estigmatizada. Vai ser unha tarefa pendente durante moito tempo. Tiñas por aí algún tema máis, Silvia? Vale, teño 5 temas para elixir. Supoño que trataremos un. Sí, bueno, sí, penso que sí. A ver, elige. Teño a experimentación animal, a infidelidade, a globalización, temón. a presión Outro social temón. e o fin do mundo. Non sei, a verdade, é unha decisión moi difícil. Mira, a explotación, animal, Experimentación. esa quitámola. Porque esa penso que é un tema interesante, pero non para falar así de improvisación e de jijaja, de jauja, vaya. Cales, despois temos a globalización, a fin do mundo, a presión social. A presión social tamén a quitamos. E a infidelidade. Penso que a infidelidade, a globalización e o fin do mundo. E a fin do mundo son temazos para falar agora. Vale. Silvia, escolle ti dai, porfa. O fin do mundo. Imos falar do fin do mundo? Vale, guai. Ojalá chegue pronto. Ojalá chegue pronto. E aquí acaba o programa, amigos e amigas. No. Como pensas que vai acabar o mundo? Porque en algún momento terá que acabar. Pensas que vai acabar o mundo? Canto antes mellor. Como penso que vai acabar o mundo? Pois probablemente polo calentamiento global ou por un meteorito. Esas son as miñas opcións. Pero aí estás te referindo á humanidade, supoño. Claro. O mundo tal e como coñecemos. Exacto. Non a fin do mundo como globo terráqueo. Exacto. No, pero vale. No, eu falo do fin da humanidade. Vale, guai. Eso tamén é moi interesante. Eu penso que... No, que polo quecemento global non imos a desaparecer de todo, porque somos unha plaga moi mala. A humanidade é un bicho moi malo de rematar, non? Entón, polo quecemento global, pois, ademais que últimamente a exploración espacial está tan alza, a humanidade probablemente vaya a persistir noutros planetas, probablemente. Que horror, verdad? Como se non chegara sabes? Xa. Pero o que digo é, non estou seguro. Eu penso que o quecemento global vai ser unha das principais causas. Pero entre outras causas tamén poderíamos meter a sobrepoboación mundial. Porque cada vez estamos cerca dos 10.000 millóns de habitantes. Ou non sei se os pasamos a. O sea, que isto é unha animalada. A Terra non está feita para soportar tantos seres humanos e con tantos seres humanos na Terra a materia prima, os recursos para soster todas estas vidas van a acabar nun momento. E ademais a explotación de todos estes recursos vai a xerar todos os problemas que derivan, que son entre eles o quecemento global. Entón, estás insinuando que o capitalismo acabará coa humanidade? Por suposto. Si nós non acabamos antes co capitalismo. Pero... Ui, agora de repente empeza a sonar o hino da URSS de fondo. Sería moi épico. Sí, ou as sirenas do policía.
Tamén, cuidado o tema da liberdade de expresión, que agora vame meter na cárcere por ensalzamento ao comunismo masónico e a ser un maldito rojo de mierda. Eu non teño nada que ver con isto. No, Silvia se lava as manos. Pero bueno, pero a cuestión é esa. No, eu penso, a min gustaríame, porque sería unha maneira moi Era a poética. pregunta que te iba a decir ahora. Como che gustaría que acabáramos? Home, esto todo por favor que se me lea ben a retranca, vale? Pero a min gustaríame que a maneira na que acabase a humanidade, porque sería unha maneira moi poética, sería que de repente todo o material nuclear que existe no mundo reventase, pero de golpe, sabes? O sea, morrer todos de golpe e que desapareza toda a codia terrestre. Sería moi poético. Sería como estamos ben por todo o mal que fixemos. Como especie, vaya. Sí. Pero isto todo por favor, que me lea o tono retranqueiro, vale? Que despois sacan esas cousas de contexto. A idea de que un agujero negro non se absorbera tampouco me disgusta. Home, ou acordaste cando se inaugurou o acelerador de partículas do CERN, que decían que había un 0, non sei cantos de probabilidade de que ao encendelo se creara un buraco negro na Terra e que de repente toda a Terra se desaparecera. Pois eso, eu quero Sería genial tamén. Sería tamén moi divertido. Seguro. En fin. Danos tempo ainda a falar dun último tema. Así que temos entre infidelidade e globalización. Globalización. Eu penso que me apetece falar sobre a globalización. Vale, que opinas, Anxo? Penso que a globalización en sí, tal e como se está levando, é un grave perigo para todo. Para a riqueza cultural da xente. Porque por unha parte é enriquecedor, porque existe un maior intercambio. O problema é que non existe un intercambio realmente. Existe unha promoción e un ensalzamento de certas culturas en concreto. Non existe o que se di un intercambio. Iso é o que eu penso que se está levando mal a globalización. Pareceme ben que exista, pareceme genial, fantástico, que cada día toda a humanidade está máis conectada e mellor conectada. Pero a mí o problema que me xurde é eso, que se está creando unhas culturas que están por enriba das demais. É como que iso tamén fai que se perda moita diversidade, non? Que é o que fai rica a humanidade. Non sei que opinas ti, Silvia. Eu opino, a verdad, eu o rollo da globalización. A ver, o que dixestes ti, pretends to be shocked, a humanidade levando mal algo. Que son. Xa. A ver, eu penso que obviamente a globalización ten os seus pros e os seus contras. A cuestión é sopesar cales son os máis importantes. Lógicamente, por o capitalismo, todos son pros. Porque tes unha deslocalización da produción, que iso é maravilloso para ti. Iso é o mellor que se pode pasar. Pero claro, a pregunta é mellor para as persoas? Non creo que sea así. Porque a min a globalización en realidad o que me sona é, se pudera traducir sería como imperialismo capitalista. É en plan... Sí, realmente é o que é. Sí, é o que é, basicamente. É en plan, pois ora todo o mundo vai ser capitalista, xa está. Eso é o que opino da globalización, basicamente. Que ademais, unha das principais derivacións da globalización é a importación masiva da industria audiovisual americana, que agora parece que todos somos americanos, non? Non sei se me entendes moi ben por onde vou. No, sí. E claro, a xente enchoupase deses valores. Non, que a xente conoce máis Estados Unidos, casi Washington, todo o rollo e cultura dali, que o seu propio país. Claro, realmente. É que realmente pasa. E iso pasa, É que me parece moi triste. Xente que sepa máis o que é o country, a música country, que a muiñeira. Eu que sei, por poñer un exemplo, así directo. É que é moi triste. Ese é o problema da globalización. Porque a globalización é a globalización dun par de culturas, non de todas, non un intercambio real de culturas. Iso é algo riquísimo, iso é algo maravilloso. Pero o problema é que a globalización se está levando moi mal. Isto foi a toada.
Por desgraza non nos queda tempo para máis, Silvia. Isto foi un programa con un montón de actualidade, de verdade. Eu penso que xa non sabemos como manexar tanta actualidade como esta semana. Pero bueno, en resumidas contas, un bo programa. Silvia, onde che pode seguir a xente nas redes sociais? A xente pode atopar en Instagram en @silverflores, en Twitter en @silverflores, A min podedesme seguir en todas as redes sociais como @bimpoloaire. E lembrade de seguir a @asouserefala, facebook.com/asouserefala, asousere.anso.gal. Vémonos a semana que ven. Moitísimas grazas por estar aí.